O delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, visitou esta mañá a Escola Infantil Antela para lembrar que o pasado 3 de xuño abriuse o prazo para que as familias poidan formalizar a matrícula do próximo curso nas escolas infantís da rede pública autonómica. A documentación poderá presentarse ata o día 13 de xuño. É un exemplo da aposta da Xunta de Galicia por a escolarización gratuita. Levamos xa 4 anos coa escolarización, e significa un aumento da taxa importante. Estamos 13 puntos por enriba da taxa española e gratuidade que despois vai seguir ao longo do todo o ciclo formativo hasta a universidade. O curso escolar empezará o 5 de setembro e seguimos a traballar a prol dunha formación desde o comenzo hasta o remate, posto que é a aposta segura para ter un futuro mellor cunha xente formada con todas as garantías. Aproveitando a súa visita ao centro, Manuel Pardo puxo en valor o liderado na taxa de escolaridade de 0 a 3 anos en Galicia, por riba do 60% e máis de 13 puntos superior á media de España. Nesta escola hai capacidade para 111 nenos e actualmente teñen 106 para dar marxa a emerxencias. Este é un centro educativo de 0 a 3 anos. Os nosos obxectivos son unha educación integral dos nenos, satisfacer todas as necesidades, tanto as básicas como a alimentación, a higiene, o repouso, e depois tamén as afectivas, e xa non digamos as intelectuales. E aquí facemos todo tipo de actividades, as propiamente educativas, e despois intentamos facer moitas saídas fora do centro. Desde visitar o supermercado e facer unha compra real, visitar a biblioteca pública ou ir ao Xardín Botánico de Monte Alegre, ir ás termas de Outariz,